A tenda da Casa Rodante é un lugar onde conviven todos os resultados dos produtos creados nos nosos talleres. Artigos con alma que representan a esencia de quen son. Queremos ofrecervos unha ampla gama de obxectos para regalar este Nadal, feito desde o corazón do noso proxecto, nos que a marca Artesanía de Galicia é inherente ao noso propósito. Na nosa tenda da Casa Rodante estaremos encantados de verte nestas datas para que os nosos obxectos formen parte da túa experiencia no ano novo que iniciamos. Todas as persoas que formamos a Casa Rodante queremos que os vosos desexos se cumplan este ano novo e que pasedes unhas felices festas. Vive o Nadal con Artesanía de Galicia!